O día 7 de abril celebramos o Día Mundial da Saúde e desde a biblioteca recomendamosche diferentes recursos. Na biblioteca, el Dr. Wow e unos consejos para a tu salud. O Dr. Wow é o médico da familia dos Palomares. Mentres cura a esta desastrosa familia, danos uns cantos consellos básicos de hixiene e saúde de maneira clara e simpática. Na Biblioteca Infantil e Xuvenil temos Vida Sá, desde a infancia para sempre. Por que teñen tan mala fama as graxas? Por que din que hai que beber moita auga? En que alimentos encontramos proteínas? Este é un manual de amor propio para nenos e nenas para quererse, respectarse e coidarse a través da comida e do exercicio. Varias patas que conforman unha vida sá desde a infancia e para sempre. Un libro para adultos. El paciente siempre llama 2 veces. O soro terminouse. As bombas deixaron de pitar e a Satu toca despertar do que fora o mellor contrato de verán. Ou non, porque a vida dunha enfermeira dá máis voltas que unha vendaxe compresiva. E os camiños do coidado nunca sabes por onde te van levar. Unha das moitas entregas de humor de enfermeira saturada. Detrás da cal se atopa Héctor Castiñeira. Un libro de non ficción. Tábula anatómica. A Italia do século XVI atraeu a gran cantidade de intelectuais de todos os campos, que posibilitou o cambio e a ruptura co modo de pensar previo. No caso da anatomía, rompeuse coa teoloxía galénica imperante ata a data. Este libro de bibliofilia é un exemplo de como o coñecemento anatómico foi o motor das ciencias médicas en xeral. As táboas de anatomía de Pietro Berretino Portonensi, elaboradas con toda seguridade cara a 1618, revelan poses dramáticas e finamente estudadas, que revelan que o corpo humano foi obxecto de disección para avanzar no campo da saúde. É un libro da Biblia da Coruna, Viral, de Juan Fuello. Escrito desde unha perspectiva científica, biolóxica e médica, Viral ten un marcado componente humanístico transmitido nas múltiples e interesantes anécdotas históricas, filosóficas, artísticas, literarias e doutras disciplinas que o converte no libro de divulgación científica de referencia da pandemia.